teño eu. Recordade que esta noite, despois do espectáculo, en calquera momento, poderedes atrapar as estrelas. Moitas gracias. Benvidos ao meu espectáculo, 15 ilusións para unha noite. As cousas da maxia. E acabamos de empezar, a ver como acaba o espectáculo. A vida está chea de compromisos. E hai veces que hai un compromiso que ter unha chaqueta. Entonces, gustaría meter unha chaqueta por aquí? No, pero a vida está chea de compromisos. Agora, en serio, entrando por aquí a chaqueta. Forte aplauso para Jorge. Ahí está, chaqueta. Muy bien. Como decía, a vida está chea de compromisos. Eu podo saber perfectamente quen se están máis ou menos comprometidos. É un poder que teño, son mago, claro. Entonces, vou volo demostrar esta noite, vale? Veña.